Moi boas. Como decía hai ben pouco, é época de paquetillos roleiros, porque hai moitos mecenazgos que se foron facendo ao longo deste ano e que van chegando agora, e tócanos non un mecenazgo, unha preventa que se fixo en marzo por parte de Gilspress, e aquí temos, con moito cariño aquí mandado por Víctor Romero, o primer xogo de factura nacional, feita por José Manuel Palacios, que é o máis coñecido como Señor Panda, e é un xogo de temática bélica que tiña moitas ganas de recibir, sobre todo porque, vamos a abrilo, ten un deseño, vamos a poner por aquí, vamos a verlo, ten un deseño de portada que teño moitas ganas de mirar. Tamén ve co laberinto de espejos, que foi o que se desbloqueou no mecenazgo, que é reglas para espionaxe, unha aventura feita tamén por Señor Panda. Unha mágoa que non se houbera desbloqueado máis, porque había unhas reglas adicionais e unha aventura que iba a facer Víctor Romero que ao final non se puderon desbloquear, pero bueno, supoño que quedarán para o futuro. E ben, temos aquí, vamos a mirar. Mirade si se vira o brillo, mirad como brilla. Unha pasada, vamos. O libro non é moi extenso, son 146 páxinas, tapa blanda, por detrás tamén con su brilli. Mira que chulada. Isto é, vamos, outro dos luxos que nos regala de Gilspress. Por dentro, a color a tres tintas, miras así, vamos a poner agora aquí na outra pantalla para que se mire mellor, así cambiado. Mirad, aquí non se aprecia igual tanto o brillo, non? Mira, así sí que se ve. Isto, vamos, é unha fardada boa, E vedes a unha columna, reglas sinxelas, se baixan en 3D6 con éxitos parciais, vamos, o que nos ten acostumbrado de Gilspress a unha serie de xogos que tiran máis a cara a aventura. Ten os debuxos de Daniel Ginbert, que son unha gozada. Eu son super fan de Daniel Ginbert, que me disculpe pola erra no seu apelido. Para min ahora mesmo Daniel Ginbert e Marlock son os dous debuxantes de rol con maior calidade. É moi chulo. Isto hai que... Eu teño preparado unha aventurilla. Isto, por certo, aquí, esta zona de por aquí, da lave de espinos e tal, está todo como en relieve, sabes, por encima. Está moi chulo, É unha pasada. Aí tedes, Hermanos da Sangre. A verdad que estaba dicindo que teño unha partida preparada na Segunda Guerra Mundial con personas xogadores nazis, algo que supongo que non le gustará nada a Renegade, pero machiños, son as miñas aventuras, fago que me dá gana. E despois temos aquí tamén Laberinto de Espejos. Ai, que me cargo todo. Laberinto de Espejos. É un suplemento pequeniño, son poucas páxinas, quantas son? Imos ver. 64 páxinas por 9,95 aos que apoyamos a preventa nos Viu de Balde. E o que os decía, unhas reglas de espionaxe e unha aventurilla de Señor Panda. Xa está a venta para os que non son mecenas en Tesoros de la Marca ou outras tendas que entraron na preventa, e supoño que en breve tamén tendrá de Gilspress na súa web. E é un sistema que eu agardo que se le dé a vidilla en canto a máis material. É unha aposta de Gilspress por un produto propio nacional, non unha licencia traducida. E veremos que resultados dá. Supoño que si por fin lanza o Patreon, que tanta volta se estaba dando, é probable que haya moitas aventuras de Hermanos de Sangre en ese Patreon. Haberá que probarlo. Espero ter algunha partida, como digo sempre, pero ao final se acumulan os proxectos.
porque ahora mismo estou con Death of Night e ainda teño bastantes partidas que xogar. Temos o Killzone Vice que chegou hai pouco, John Carter hai ganas de metelo en mesa, teño que ponerme a saco con Titan Effect porque é o meu xogo preferido de Hills Press, e moito máis agora co anuncio de CAE no licenciatorio oficial de Titan Effect, de que fai facer unha comunidade para a publicación de material fan, pois habrá que meterse a saco con el. En todo caso, tenemos Hermanos de Sangre, partidas de acción bélica, tanto triunfan ahora mismo os videoxogos de shooting up, e pois aquí tenemos unha traslación en esta forma de xogar en unha época actual, ou adaptándoa lixeiramente a épocas de escenarios bélicos, no que se poden facer aventuras moi interesantes. Non hai moito máis que decir, só que xa mo leín un pouco o PDF, pero le pagaré un pequeno repasillo. No seu día fixen unha guía de creación de personaxes que vos la deixarei na caixa de descripción para que se queredes a descarguedes, e que se non entraches na preventa e agora vos chama a atención, que consideredes, está moi ben. É un xogo de rol por 4 duriños. Vamos a ver aquí canto estaba, 22,95 en prezo de venda. Os suplementos son 9,95, pero xa non é necesario que o compredes de inicio, podes empezar con 24,95 con Hermanos Sangre básico, e depois, se vos chama a atención introducir aventuras de espionaxe, pois xa vos pasades ao laberinto de espejos. Se tedes algunha cuestión que vos interese que vos conteste, pois xa sabedes, deixades nos comentarios, e se non, pois bueno, nos vemos nas mesas ou se non nas pantallas. Veña, hasta logo.